Pequenos xestos que poden salvar vidas. No Instituto Ramón Cabanillas de Cambados, a xornada de hoxe serviu para aprender as manobras básicas de primeiros auxilios. Unha formación básica, queremos que é moi importante porque podemos nos encontrar nun caso destes en calquer momento, pois sea na casa, sea na calle, e bueno, creemos que é moi importante. E a AMPA pideunos a nosa colaboración e viñemos varios técnicos da zona que estamos na base de Villa García, de Cambados e na ambulancia medicalizada que está no Hospital do Salnés. A actividade serviu tamén para coñecer o funcionamento dos desfibriladores. O centro conta con un dende hai 3 anos grazas á iniciativa da AMPA Arcos de Feciñáns. Hoxe os mozos aprenderon que traballar con el é moi sinxelo. De feito, o aparato vai nos a dar indicacións en todo momento do que temos e o que non temos que facer. O sea, o que temos que saber é como colocar as pegatinas do desfibrilador, encendelo, e el vai nos a dicir en todo momento o que temos que facer. Para a rapazada, as manobras de primeiros auxilios son tan útiles como doadas. Non son moi difíciles. Calquera persoa podría saber facela. Nos aproveitamos para ver se estiveran atentos ás explicacións e polo que nos contan, a voz é que sí. Atendan a esta rapaza que nos explica como actuar ante unha persoa tragoada. Primeiro tendríamos que mandar que tosese a persoa para ver se expulsaba e se non era capaz, pois darlle unhas palmadas na espalda a ver se así tal, se non pode, o sea, se sigue sen expulsar, ten que poñer aquí unha man e darlle para dentro para ver se así pode sair. Se non funciona ningunha, pois hai que facer a posición lateral de seguridade. Os técnicos de emerxencias participaron de xeito voluntario e altruísta.